Fun dar un paseo. Pensando no vídeo anterior no que falei dunha escola que sexa xa, vamos de chamar clasista, non? Que académicamente clasista. Este ano oteriano. Este é o ano do noso Ramón Otero Pedrallo. Pedrallo, en Os Fidalgos e outros contos, fala de Don Xoán. E Don Xoán amosa, conta, non, esa decadencia da fidalguía en Galicia. Está moi ben, tería que volver ler de todas formas, pero hai así 4 cousas, non, que eu lembro. Don Xoán vende os pazos e quédase cos mobles. E ao vivir con todos aqueles mobles, el vive na fantasía de que, non, da prosperidade da fidalguía. E vai entrando nesa decadencia económica, pero facendo como a ben que non. Hai aí outra cousa moi curiosa. Don Xoán, no final, está traballando de funcionario e traballa de par dun zapateiro que traballou para el, non? E que agora lle di, non lle chama de Don Xoán, non? Lle di Juan. E fala desa decadencia. Eu, cando ao falar con esta amiga, dicía: hoxe estamos vivindo a decadencia desa nova fidalguía, a que eu moitas veces lle chamo casta, cando falo sobre todo desde o galeguismo, pero máis aló. A nova burguesía da miña xeración entrou nese clasismo académico. Por iso, despois, podemos volver ao da escola. Quen estudaba, había unha promesa social de que ti ias triunfar. A xeración anterior á miña era así, mais ao estudar máis xente, isto non foi así. Daquela, eu pensei moitas veces como hoxe, co tema de como están os alugueres e a posibilidade de ter unha vivenda, e incluso uns anos despois de que nós compramos esta, non sei, cando eu viña vivir a esta casa no mercado costaba, podías vender no doble do que a mercamos. Falar de cousas de verdade. E non, sí. Daquela hai persoas, incluso eu non me vou considerar que estou aí a cabalo, non? Na miña xeración, houbo persoas que fracasaron e foron para un taller de costura, de aprendices para unha peluquería, para un taller de coches, a construción, e fracasaron académicamente. Logo, socialmente. Mais esas persoas, por exemplo, que eu coñezo moitas, compraron un piso cando costaban 6 a 8 millóns de pesetas. E hai tempo que o teñen pago. E hoxe, por exemplo, eu teño o piso pago. Este piso está pago. Non teño que pagar aluguer nin unha hipoteca. A xente máis destacada do meu tempo, que seguiu aquilo que nos dixo a sociedade, non, ese itinerario académico para ser mellores, especializarse e todo isto, e moitos teñen unha hipoteca moi grande. Ou teñen que vivir co prezo que están os alugueres. Hoxe, esa burguesía máis simbólica non ten un poder adquisitivo por riba daquelas persoas que fracasaron. E aquí ven Don Xoán outra vez. Primeiro ven a decadencia económica. Mais esas persoas siguen aí desde esa frustración que tamén podemos ver, non? En Don Xoán ou en calquera obra das que nos fale
decadencia da fidalguía en Galicia. Exigen igual, si venderon os pazos, mas teñen os mobles. Pero aí hai unha frustración. Porque isto eu estou non dicindo, ninguén o quer dicir. Hoxe non hai esas diferencias a nivel económico, logo a decadencia económica xa foi. E estamos xa vivindo esa decadencia social. Esta mesma amiga, que eu falo con ela cousas así moi profundas, falaba hai pouco de que pasa en Galicia, que de repente aquilo que ese discurso hexemónico, ese respecto que tiña que haber, estáse rompendo, non? E hai xente que directamente, non, mandan a rañala aos fidalgos, a esa nova burguesía. É porque xa estamos na decadencia social. Isto é así. Eu sempre digo que teño preguntas, pero eu aquí deime unha resposta, non? A vida é incerteza, é moi incerta. A promesa de crecemento foi, non sei quen non la fixo, pero estaba aí, mas non se cumpliu. E aí hai frustración. Eses mobles que teñen, como o Don Xoán, é que, ao final, moitas das persoas terán unha nómina un pouco máis alta que a miña, un pouco. Pero, como teñen tamén que manter eses mobles, teñen un coche mellor que o meu, e unha hipoteca grande, que eu xa non teño, e que persoas que aínda triunfaron menos que a min, hai moitos anos que na teñen. E aí está esa decadencia da fidalguía. E ás veces, cando eu fago estas críticas, non, á sociedade, tamén comezas a ver como se fan caricaturas, non? Comezan a ser caricaturas porque perden, non, ese chan. Se volvemos á escola, se a vida é incerta, e aprendemos algo ao ler a Pedrallo, e dos esperpentos de Valle Inclán, e da nosa vida, e nos contamos a nós verdades, e daquela fai máis sentido pensar en por que esa ansia de escalada social. Por que? Por que non asumir que todas as persoas somos... Antes sería necesaria a fidalguía, mais tamén sería necesaria os labregos. Hoxe é moi necesario a abogada, a enxeñeira, pero tamén a operaria da fábrica da conserveira, a limpadora, a que repón no supermercado. Todas as persoas son necesarias. Logo, sí que unha escola máis honesta, tendo en conta que o capitalismo non se pode abolir. O máis que podemos chegar é a nós decidir crear o menos impacto nel. Unha escola honesta onde quen pode, por capacidades e tamén por clase social, porque eu aí como a nai tamén o podo dicir. Eu gastei moitos cartos e sacrifiquei ingresos para cubrir carencias do sistema educativo. E eu, que teño esa conciencia social, sei que hai nenos e nenas que, pois, porque as familias non poden, quedan no camiño. Pois que é isto, que a clase tamén te faga quedar no camiño. Dicía Erich Fromm que antes da Revolución Industrial as persoas
desde crianzas, se nacían nunha casa labreja, sabían que non... Sí, eran labrejas. Non sei, quen nacía nunha casa dun cesteiro, pois o que dos fillos, un par deles, os que mellor se lle dera, eran cesteiros. E os outros traballaban a terra. Diría Eric Fromm que unha das cousas que daba iso é certeza. A certeza de que ti xa eras isto e xa pertencías a esta clase social. Se foramos máis humanas, entendendo que todas as persoas somos necesarias, sí que nos podían encaixar unha escola que sexa lóxica coas necesidades do mundo, de que todos facemos falta. Marx, porque a xente sempre te manda ler a Marx, pero eu non sei se o leron ou entenderon, dicía que o capitalismo é un sistema onde as persoas nos explotamos entre nós. E aí entran esas loitas de clases. Hai moita xente desa burguesía que eu vexo que están en decadencia. A decadencia económica xa é real e a social estámola vendo. Se parades a observar, veredes a esa burguesía en decadencia. Veredes auténticas obras de Valle Inclán. Veredes a don Xoáns, eu e outras como a min, cumprimos aquel soño que se nos vendía, que é que na mediana idade vas poder descansar. Eu, por exemplo, puiden renunciar a un traballo mellor en favor da miña tranquilidade, de non comerme a cabeza. E vivir cunha folgura tranquila. Fixen un exercicio de decrecemento. Agora que está moi de moda o decrecemento, a burguesía fala moito del como a evento social, e para ser marxistas van aos grupos de decrecemento e mandan te ler a Marx. E para ser marxistas hai que decrecer ti. E iso dá moito medo. Para decrecer tes que deconstruirte tamén. Abandonar aquel soño que che venderon porque non é certo. O paradoxo é que o fracaso académico naquel momento, logo laboral, porque non seguiu o itinerario que nos marcaban, e foi o éxito vital desa mediana idade na que máis ou menos has de arreglar ben. Has poder pensar en eu agora estou ben. Ese é o paradoxo. E esa é esa crise, esa decadencia da nova fidalguía, non? Da burguesía, que non é tal. Contarnos estas verdades axuda. Axuda a que nos recoloquemos nesa idea de asumir a túa clase social e poder vivir nunha sociedade que respete as diferentes clases sociais. Porque iso tampouco non se pode abolir. Tampouco. Non estamos mentalmente preparadas as persoas para o comunismo. E moito menos para unha anarquía. É bonito, soa ben, pero necesítase persoas cunha conciencia social tan grande que non estén mandando ás outras ir ler a Marx. Tomar conciencia é máis aló de entender intelectualmente todo isto, ser quen de encarnar. E aí volve a ética.
Decidir estar no mundo é vivir de acordo con eso, con ese pensamento, con iso no que ti crees. Porque se ti non o pagas, se ti non pagas esa peaxe e decreces, alguén o está pagando por ti.